Hola, son Marua Estrai, son ilustradora e diseñadora gráfica de Santiago de Compostela e unha de moitas persoas que queren apoiar unha segunda edición do Delas Fest. Porque unha cidade tan rica culturalmente como a nosa non pode pasar sen un proxecto tan chulo e necesario como un festival feminista de arte urbana contextual que visibilice artistas e proxectos que de outra maneira non terían método de difusión e non poderíamos disfrutar deles. Así que, por este moito máis, pintamos Delas Fest.